A pesar de que o PP non quere que Matías González forme parte do seu grupo municipal tras as eleccións, a militancia da illa sitúase a favor do seu candidato. O Partido Popular Provincial tomou a decisión tras saír a luz que Matías foi condenado por agredir a súa parella no 2011. O candidato sinala que foi vítima dunha denuncia falsa e mostra o seu rexeitamento a calquera acto machista. En primeiro lugar, quero mostrar a miña máis absoluta repulsa a calquer acto de violencia machista. Dóeme de todo o corazón que volvan a sacar á luz un tema polo que xa pacín injustamente fai 12 anos, cuns traballos comunitarios e cunha multa de 80 euros. Matías González asegura que non vai deixar de lado o seu proxecto e que conta co apoio da militancia. Desde aquí, co apoio de toda a candidatura, quero comunicarvos que vou a seguir adiante con este proxecto, que non vou a dar un paso atrás, que este feito non só me fai daño a min e ao meu equipo, sino tamén á miña familia. Suerte que este é un pueblo pequeno donde todos sabemos quen é quen. Nós vamos a seguir con o noso proxecto, querendo representar ao noso pueblo e aos nosos veciños, a pesar de que queiran manchar a miña imagen. O Arusán pechou a súa intervención reafirmándose na súa condena contra calquera tipo de violencia machista e apoiando a todas as mulleres que sufriron esta lacra. Lamento profundamente que algunha xente utilice o beneficio da lei en algúns casos para facerlle daño a outras persoas. Condeno calquer acto violento e, sobre todo, respaldamos a xente que de verdad sufre casos de violencia de género. No caso de saír concelleiro ou incluso alcalde, todo indica que Matías González pasará a ser un concelleiro non adscrito. Haberá que ver a decisión que toma o seu equipo chegado o momento. De continuar do lado de Matías, o Partido Popular volvería a vivir unha situación que xa se deu hai 4 anos no Concello de Meaño.